No BNG somos unha organización democrática onde a militancia é quen máis ordena e os candidatos e as candidatas non se elixen desde as cúpulas, sino que os elixe a militancia desde as bases. Entón este é un proceso que o que demostra é a fortaleza do BNG, que vamos a unhas eleccións municipais que sabemos que son importantes, porque tamén é certo que os gobernos municipais do BNG pois fan que as cidades avancen, que temos un proxecto e un modelo diferente que está demostrando, non? Pois que é capaz de dinamizar e modernizar as vilas e as cidades do noso país, e pois, esa primeira fase na que as cabezas e os cabezas de lista das cidades pois, van estar listos antes do próximo 25 de xuño, e máis, eu se che diría que neste mes de maio vamos a ter prácticamente rematado este proceso nas cidades e con unha vocación clara de pois, sumar máis alcaldías para o BNG, ser a forza que máis medre nas próximas eleccións municipais e demostrar que o BNG sigue no mellor momento da súa historia. As únicas siglas coas que vamos a concurrir é coas siglas do BNG, polo tanto non hai ningún outro escenario. Outra cousa é que unha vez que se produzan as eleccións e son necesarios acordos, pois nos seguiremos acordando coas forzas políticas que non sexan o Partido Popular, evidentemente.